2 anos e medio despois de que o Ministerio de Defensa cedera a súa titularidade ao Concello de Poio, a illa de Tambo aínda agocha segredos por descubrir. Uns interrogantes os que se quere buscar resposta, de aí que a Xunta teña previsto actuar nos seus xacementos no 2025. A Xunta de Galicia, despois de facer unha moi lixeira actuación de limpeza superficial, como ben apuntaba técnico o pasado ano, bueno, pues vamos a seguir o mesmo sistema que temos seguido en moitos outros espacios onde había vestixios arqueolóxicos. Vamos a empezar a traballar nesos estudios, nesas catas, para ver realmente que o que hai debaixo. É moi preliminar poder falar agora de que antigüedade poden ter esos restos, pero sí que vamos a ter os recursos para poder empezar. López Campos visitou esta mañá o terreo acompañado do alcalde de Poio e de membros da Asociación Irmandade Illa de Tambo. Tamén estivo no percorrido unha das arqueólogas que participou nas intervencións que xa se realizaron na illa. Sumado a isto, tras a limpeza, identificáronse dous edificios, dúas estancias, simplemente tras a unha limpeza, o sea que estamos falando de que aí hai unha potencialidade de evidencias moi grande. Descubriuse o que nos podemos identificar polas dimensións e pola orientación cunha capela e tamén uns edificios anexos de máis de 5 metros de lenzo por ahora. O que pasa é que estamos nunha fase moi preliminar. Os achados localizados até de agora mesmo apuntan a existencia dun castro na parte alta da illa que podería ser da Idade de Ferro, cuestións aínda por confirmar, pero que son un exemplo da riqueza patrimonial que queda por descubrir en Tambo. Creemos que podría ser un castro da Idade do Ferro, que como en miles de castros que vimos, se coloca un templo relixioso cristiano. Pasa en moitísimos castros ao longo de todo o territorio de Galicia. É moi común que en riba dun castro se coloque unha capela. É moi común. Segundo os plans da Xunta, a intención é licitar a intervención este mesmo ano para poder comezar os traballos no 2025. Contarán cun orzamento de 50.000 euros. Para nós é importantísimo que o Concello, a nosa intención é que a illa pois siga con eses elementos patrimoniais, con esa protección e sobre todo pois seguir con ese camiño de mostrar pois ao resto do mundo cal é o potencial que nós temos aquí nesta illa e o que temos en Poio. O conselleiro de Cultura encadrou esta intervención no compromiso da Xunta coa conservación e protección dos bens culturais.